non deixei de facer todo. Son as 6 menos 25 minutos da tarde, estábamos vendo ese vídeo, 30 voces polo 8M, que vai ser este sábado. Hai que poñer en valor o traballo das mulleres como Maruja. Maruja, que ven de Mugardos. Estábame contando que aquí temos un bo exemplo para o 8M, Sí. Estábame contando que foi mariscadora toda a vida, casou con 20 anos, e tiveches cantos fillos? 10 fillos. 10 fillos, un por ano. Claro. Cada vez que viña o meu home embarcaba. Embarcaba que? Pero o que estaba embarcado era él. El desembarcaba e eu embarcaba. Ajá, xa viña o que viña. Viño. E logo, el embarcado, deixaba aí o traballo feito ata a seguinte marea. Sí. Pero quen tiña que sacalos adiante eras ti. Era eu, claro. E a base de que? De traballo. Traballando en que? En que? Na marea, con vacas, que tuve vacas. Na marea como mariscadora. Como mariscadora. Aí había que andar polas praias dobrando o lombo. Exacto. E despois con vacas aínda na casa. Con vacas na casa. É dicir, mar, terra, falta cho aire, non máis. O aire para respirar. E arrepínteste de algo? Nada, Non? nada. Foron moitos fillos, Pero o volvería a ter. Saíron todos ben? Todos ben, Todos todos ben. maravillosos, maravillosos. Non me estudiaron, pero como traballadores son únicos. Pero claro, moito traballar, pensando neles para sacalos Sí. adiante. Tiveches tempo para pensar en ti? Non, Non. non. Pois agora sí que está xubilada. Sí, pero sigo sendo igual, sigo sendo igual. Damos un aplauso a Maruja. Sigo pensando en eles igual. Para mí son eles. Grazas, Maruja. Aí está o exemplo. Claro que sí, parabéns. Pero acabei de soar